A intelixencia artificial, a demanda de solo industrial ou os retos enerxéticos protagonizaron o Foro Atlántico Empresarial que se celebrou na Pobra. O Teatro Cinelma acolleu na tarde de onte o segundo Foro Empresarial do Atlántico. Nel, empresarios técnicos e representantes da administración pública afondaron en diversos retos do futuro do mundo empresarial na contorna. A intelixencia artificial, a demanda de solo industrial ou a enerxía centraron os debates da xornada. Ten unha utilidade práctica de acompañamento, de información, de asesoramento, de achegar estas institucións da que todas e todos nos dotamos ao terreo como vai pasar. O foro contou coa presenza da subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas. A representante do Executivo Central clausurou a cita e puxo en valor o papel clave das empresas e das persoas emprendedoras na transformación económica, social e territorial. Recoñecer o papel fundamental que desempeñades as empresas e as persoas emprendedoras na nosa sociedade. Non? É moi claro que sen vos, sen a vosa capacidade de iniciativa, de asumir riscos, de innovar e de xerar emprego, pois non sería posible construir un modelo económico sostible ningún país máis xusto. Dende logo, temos moi claro que os empresarios e as empresarias sodes pezas clave para garantir a cohesión territorial, para garantir esa dinamización do rural da que estamos a falar constantemente, esa modernización dos sectores productivos. E a competitividade. Rivas afirmou que o Estado, a través do Goberno de España, está ao carón das persoas emprendedoras e das firmas. A nosa responsabilidade, témolo moi claro, é acompañar, é facilitar e garantir que existan as condicións necesarias para que as ideas, as vosas ideas, se convertan en proxectos que sexan viables, en proxectos que poidan medrar con seguridade, con estabilidade e con visión de futuro. Neste foro, de feito, repasando un pouco o programa, tratáronse temas de primeira orde, esa intelixencia artificial, que xa non é unha tecnoloxía de mañá nin de futuro, senón que é unha realidade. Que xa está a transformar a produción, a xestión e a relación cos mercados. Desde o Goberno estamos a impulsar a Axenda España Digital, plans específicos para incorporar precisamente a intelixencia artificial ás nosas PEMEs, co obxectivo moi claro de que esta transformación sexa unha transformación inclusiva, sostible e accesible. De feito, programas de gran impacto como o Ki Digital, que seguramente moitos de vos coñeceredes, inclúe xa financiación de ferramentas de intelixencia artificial aplicadas ás empresas. Tamén se falou de solo industrial, un dos elementos que Rivas definiu de esencial para atraer investimento, fixar poboación e crear emprego. Desde Suelo Empresarial del Atlántico, con apoio estatal, pois estánse a desenvolver novos instrumentos de planificación, de comercialización e de adxudicación que responden, dende logo, mellor ás demandas actuais do tecido empresarial. A transición enerxética, pois é outro eixo fundamental, porque non soamente unha cuestión ambiental, é tamén unha oportunidade, unha verdadeira oportunidade de mellora, de eficiencia, de reducción de custos e de xeración de novas actividades económicas. Rivas afirmou que este foro é un espazo necesario, xa que nel tratanse temas de actualidade e relevancia para as empresas e os emprendedores. Sinalou que dende o Goberno de España estase a impulsar unha transformación inclusiva, sostible e accesible, apostando pola innovación como motor de futuro.